As tarefas son un tipo de actividades nas que o profesor manda ao alumno realizar un traballo e o alumno ten que entregar ou mostrar o traballo ao profesor para que o valore e poña unha cualificación. Calquera tipo de traballo que o profesor mande realizar pode incluírse nunha tarefa de Moodle. Realmente, as tarefas de Moodle poden funcionar igual que calquera outra tarefa que o profesor mande facer ao alumno. A vantaxe que pode representar Moodle para as tarefas habituais de clase é que, por un lado, permite a entrega de documentación electrónica por parte do alumno e, polo outro, permite realizar unha avaliación e cualificación do traballo que forma parte do informe de actividade do alumno. Para entender o funcionamento e a utilidade das tarefas de Moodle, hai que coñecer os tipos e as características. Imos a crear, configurar e visualizar unha tarefa de cada tipo para coñecelas mellor. A tarefa tipo actividade fora de liña faise nun formato non electrónico. Unha redacción, unha lámina de debuxo, recitar unha poesía, unha exposición, un examen escrito, etc. Nalgúns casos, os estudiantes poderán acceder a unha descripción da tarefa en Moodle, pero non é necesario. O que si farán os profesores é cualificar a tarefa en Moodle e o alumno recibirá a notificación da cualificación ou terá acceso a ela. Para crear unha tarefa tipo actividade fora de liña, procedemos da seguinte maneira. En primeiro lugar, activamos edición. No bloque onde queremos configurar a nosa tarefa, no menú desplegable Engadir actividade, no apartado Tarefas, seleccionamos Actividade fora de liña. Ábrese o formulario da actividade. En primeiro lugar, temos que darlle un nome á nosa tarefa. Un enunciado, no caso de que queiramos darlle un enunciado, volvo a repetir que non é necesario. Neste caso, temos o enunciado nun arquivo de texto que copiamos. Pegamos o enunciado. A continuación, seleccionamos a escala de cualificacións. Neste caso, imos a seleccionar unha escala que sexa ben regular ou repetir. Seleccionamos as datas nas que estará dispoñible esta actividade ou podemos desactivalas. Seleccionamos a opción evitar envíos tardíos. Neste caso, non ten moito sentido seleccionar esta opción xa que non vai haber envíos, non se vai a enviar ningún arquivo. A continuación seleccionamos o modo de grupos, deixámoslo sin grupo, deixamos que se mostre a actividade na páxina principal do curso, gardamos e volvemos ao curso. Imos a visualizar como quedou esta tarefa no enlace da páxina principal do curso e vemos que aí aparece o texto da tarefa e aquí na parte dereita pon 0 tarefas enviadas. Se pinchamos aí, veremos que se abre unha tabla e non hai ningunha tarefa enviada para o único alumno que temos neste curso. Para ver un exemplo de cualificación de tarefas, vamos a esta outra páxina. Vemos que aquí aparecen uns controis deste curso. Podemos acceder a un destes controis, que serían tarefas fora de liña, ou podemos acceder no bloque actividades a todas as tarefas deste curso. Temos un listado de todas as tarefas, algunhas son visibles e outras non están visibles. Imos, por exemplo, ao primeiro control da primeira avaliación. Aí temos 22 tarefas enviadas, díceo aquí no lado dereito. Facemos clic nestas tarefas e vemos que nos aparecen o nome dos alumnos á esquerda, a cualificación, un comentario. Neste caso non hai comentario, era unha tarefa fora de liña, a tarefa era realizar un exame, ou a corrección, os comentarios a esa corrección xa van no propio exame, e a continuación aparece a data na que se colgou esa nota en Moodle.
deixamos as opcións de grupos e visibilidade que veñen por defecto,